Moi boas, hoxe, 1º de maio, celébrase o Día da Nai, un rol que foi desempeñando dende sempre e que evolucionou co paso do tempo. Porén, temos hoxe unha entrevista con María José, nai traballadora de 4 fillos. Moi boas, como foi sobre nos anos 90, 80, ser muller, nai e traballadora? Pois moi difícil, complicado, porque había que cumplir co traballo, cos fillos e coas labores da casa. E eres nova, tes moita vida, pero tes pouca axuda da túa compañeira ou compañeiro como home. Poucas axudas, os homes antes non axudaban as nais, as que éramos nais. Entón, tiñamos que traballar fora da casa, chegar a casa, facer o traballo da casa, cuidar dos fillos, Crialos, ademais, non só cuidalos, sino educalos e facer todas as facetas que había que cumplir. Día a día. Respecto a iso, lembras atoparte con certas dificultades, concretamente a hora de compaxinar a vida laboral e maternal? Si algunha dificultade que che propuxeran ou que consideras que había antes? Moitas dificultades, sí. Facían a vida imposible no traballo. Cando quedabas embarazada ou algo así? Cando quedabas, ao saber que estabas embarazada, mandábante para os peores puestos de traballo, por ser muller. Os homes non che axudaban en nada, nas empresas, nada. Non había apoio nin empatía por parte do home, nada. Sin embargo, entre vos os axudabades, as mulleres axudábamos unhas ás outras. Gracias a iso, nós recuperamos un montón de cousas, pero hoxe en día ainda temos moitas cousas que recuperar. Que loitar por elas, non? Loitar, moito. Pero tamén loitamos antes xa, desde o ano 71. A terceira pregunta. Lembras algunha medida que te axudara ao teu rol como nai nese, ahora, nestes intres? Medidas ningunas. As medidas fomos nós, as mulleres, as que loitamos por elas, pero con moito sacrificio. As mulleres, unidas. Fomos... Había apoio entre vos? Entre nós, sí. Hubo, hai e seguiremos. Como consideras que mudou esa situación de respecto á maternidade ao longo dos anos? Casi te podo dicir o 100%. Mellorou muchísimo. Empezando por a maternidade, que as mulleres antes só tiñemos aqueles meses, aquelas datas, e había que cumprilas. Non podías ir a levantar o neno a casa, non podías facer nada. Sí. Agora sí, non podías pedir para ir ao pediatra, tiñes que necesitar de que te levaran os avós, claro, porque tiñas que cumplir no traballo. Aí o 100%. Se non, rapidamente te botaban. E o apoio, quizá, tamén da parella ou así, foi mudando. Antes había menos conciencia por parte da parella no apoio, pode ser? Sí. Antes a parella non entraba aí nese círculo. Iso era solo da muller. Agora, gracias a Dios, a parella axuda muchísimo. Ti ves que iso cambiou, non? Muchísimo. A muller. O home agora é diferente. De tanto, casi unha 50% do home e a muller. Outro 50. Sí. Moi interesante.